Ola, con motivo do peche das actividades da Semana do Libro 2019, faremos unha homenaxe a Antoine de Saint-Exupéry polo aniversario da súa obra, O Principiño, facendo unha lectura colectiva do seu primeiro capítulo. Grazas á diversidade de idiomas que nos rodea e que contamos no noso centro, podemos facer esta presentación nos seguintes idiomas: árabe, galego, español, portugués, romanés, inglés e francés. Hola, con motivo de la clausura de las actividades de la Semana del Libro 2019, vamos a realizar un homenaje a Antoine de Saint-Exupéry por el aniversario de su obra El Principito, realizando una lectura colectiva de su primer capítulo. Gracias a la diversidad de lenguas que nos rodea y con la que contamos en nuestro centro, podemos realizar esta presentación en las siguientes lenguas: árabe, gallego, castellano, portugués, rumano, inglés y francés. Hello. During this week, we have been celebrating the Book Week 2019. Today, as a final activity, we are going to honor Antoine de Saint-Exupéry with a collective reading of the first chapter of his book, The Little Prince, on his anniversary. Thanks to the diversity of language that we have in our school, we can do this presentation in many different languages: Arabic, Galician, Spanish, Portuguese, English and French. بمناسبة اختتام فعاليات أسبوع الكتاب 2019 سنقدم دعايات إلى أنطون دو سانت-إكسupéry بمناسبته. Bonsoir tout le monde. À l'occasion de la fermeture de la Semaine du Livre 2019, nous allons rendre l'hommage d'Antoine Saint-Exupéry car c'est le 75e anniversaire du Petit Prince, son principal ouvrage. Nous allons réaliser une lecture collective du premier chapitre. Grâce à la richesse linguistique qui l'entoure et qui est présente dans notre collège de CA, nous allons pouvoir faire cette présentation dans les langues suivantes: le français, langage d'origine, le galicien, l'espagnol, le portugués, l'anglais, l'arabe e o romano. Ola, boa tarde. Con motivo do encerramento das actividades da Semana do Libro 2019, vamos facer unha homenaxe a Antoine de Saint-Exupéry pelo aniversario da súa obra, O Pequeno Príncipe, facendo unha leitura colectiva de seu primeiro capítulo. Grazas á diversidade de idiomas que nos rodea e con que contamos no noso centro, podemos facer esta presentación nos seguintes idiomas: árabe, galego, español, portugués, romeno, inglés e francez. Bună! Cu ocazia închiderii activităților din Săptămâna Cărții 2019, vom aduce un omagiu lui Antoine de Saint-Exupéry pentru aniversarea operei sale Micul Prinț, făcând o citire colectivă a primului său capitol. Datorită diversității limbilor care ne înconjoară și cu care avem în centrul nostru, putem face această prezentare în următoarele limbi: arabă, galiciană, spaniolă, portuguesă, română, engleză și franceză. Cando eu tiña 6 anos, unha vez vi nun libro sobre a selva virxen que se titulaba Historias vividas. Unha magnífica estampa representaba unha serpe boa tragando unha fera. Dicíase no libro: as serpes boas tragan a súa presa enteiriña, de todo se mastigala. Despois non se poden mover e dormen durante os seus meses que tarden en facela a digestión. Matinei eu entón moito sobre as aventuras da xungla e cun lápiz de cores conseguín trazar o meu primeiro debuxo. O meu debuxo número 1 era así. Ensineille a miña obra de arte ás persoas maiores e pregunteilles se o meu debuxo lles metía medo. Respondéronme: por que non vai meter medo un sombreiro? O meu debuxo non representaba un sombreiro, representaba unha serpe boa facendo a digestión dun elefante. Entón, debuxei o interior da serpe boa para que as persoas maiores puidesen comprender. Os maiores necesitan sempre explicacións. O meu debuxo número 2 era así. As persoas maiores aconselláronme que deixase os debuxos de serpes boas,
Ben, as pintase por dentro ou por fora, e que me interesase máis pola xeografía, a historia e o cálculo e a gramática. Foi deste xeito como abandonei aos 6 anos de idade unha magnífica carreira de pintor, que era desalentado polo fracaso dos meus debuxos, números 1 e 2. As persoas maiores nunca comprenden nada por si soas, e o fastidio por os nenos ter que darlles sempre explicacións. Tiven pois que elixir outro oficio e aprendín a pilotar avións. Voei un pouco por todo o mundo e a xeografía, é certo, serviume de moito. A primeira ollada saín distinguir China de Arizona. Isto é moi útil se se perde unha noite. Ao longo da miña vida tuve montós de contactos con montós de xente seria. Vivi moito entre persoas maiores e teñoas visto moi de perto. Non mellorei gran cousa a miña opinión sobre elas. Cando me atopaba con alguén que me parecía lúcido, facía con elas para a experiencia do meu dibuixo número 1, que conservei sempre. Quería saber se se trataba dunha persoa verdadeiramente comprensiva, pero sempre me respondía: é un sombreiro. Entón, xa non lle falaba nin de serpes boas, nin de selvas virxens, nin de estrelas. Puñame á súa altura e faláballe de bridge, de golf, de política e de corbatas. Todos quedaban sempre encantados de conocer a un home tan asisado.